martes toca vestiario con Martiño Suárez. Que tal, Martiño? Boas noites. Moi boas noites, Pedro, boas noites, Toni. Aquí temos a Toni Ose porque imos falar dun deporte no que Toni é especialista, porque ti non o sabes, pero Toni facía loita. Fago loita. Fai loita. Martiño, non o sabías, verdad? Non sabía. Sabías que facía judo porque estivamos nun vestiario falando de judo, lembramos a Gessing, un dos grandes da historia do judo, pero Martiño xa sabía que non facía, que non sabía que eu facía loita. Toni é polifacético, fai todo. Sabía o do judo, sabía que eras un tío moi olímpico, entonces cádrame, vamos, encaixa. Encaixa, a loita é unha disciplina moi olímpica. Das máis antigas. Sí. Dos clásicos, non? Do olimpismo, de feito, do que imos falar hoxe de Pancracio. Pero que é Pancracio? Que non é San Pancracio. Non é San Pancracio. Non é o santo ese que levanta o dedo dos cartos, non, ese non é o que din que é dos cartos. 5 pesos. Exactamente. Exacto, que se lle mete a moeda esta do que parece un arito, non? O Pancracio é a loita grega clásica, a que se disputaba nos Xogos Olímpicos orixinais, non? De feito, a palabra é unha palabra grega que ven de pan, que é todo, kratios, forza, como democracia, teocracia, aristocracia, non? O sea, toda a forza. Por qué? Porque era un tipo de loita no que se podía facer prácticamente de todo, ¿no? Realmente era unha mestura de loita de boxeo, unha especie de ultimate fighting, ¿no? Que se chama agora o de McGregor, de toda esta todo este tipo de cousa que é máis show, ¿no? Pero da época, ¿no? Na época da Grecia antigua, ¿no? A verdade é que temos a idea de que os gregos son ou eran unha sociedade moi refinada, ¿no? Todos atletas, todos guapísimos, todos filósofos de fin de semana, pero non é así, non? Era unha sociedade brutal, moi machista, que se sostiña sobre un sistema esclavista terrible, como a todas as de historia, ata hai 4 días, non? Como a quen di. O Pancracio era unha expresión daquela sociedade, non? Viña, evidentemente, do adestramento militar, porque os gregos filosofaban e todo eso, pero sobre todo o que facían era guerrear uns cos outros, non? Era un deporte moi violento, no que polo visto só había 2 normas claras. Sacarlle os ollos ao rival? Non. Meterlle os dedos polo buciño? Tampouco. A partir de aí, libertad. Cada un amañábase como podía, non? Sei que andando o tempo sí que se introduciron máis normas, incluso chegou a haber xuíces, non? Sobre todo para dirimir disputas, como veremos na historia que imos contar nun momento, o que tampouco había era límite de tempo, non? O combate remataba cando un dos rivais pedía papas ou cando se marchaba o sol, cando acababa o día, non? Esta falta de regras o que facía que houvese combates algúns moi épicos e outros moi ridículos. Hai moitas descripcións de loita grega clásica, moitos historiadores gregos clásicos, no? Entre os ridículos hai un que conta Pausianas, no? Que fala dun loitador que se chamaba Sóstratos de Sición, que foi 3 veces campeón olímpico. A súa estrategia de loita era escapar dos golpes do rival e pisarlles nos pés, logo cando caían pisarlles as mans, no? Para romperlles os dedos dos pés e das mans e que non pudesen loitar. Non era moi ortodoxo, pero valía, non? Pero seguramente práctico. Ortodoxo non, pero práctico seguro que sí. Sí, el polo menos seguro que recibía menos que outros, non? Entre os épicos, a historia así un pouco escabrosa que imos contar esta noite, un dos combates máis desagradables que narran os historiadores gregos foi o que protagonizaron Creugas de Epidamo e Damóxeno de Siracusa, que tamén estaban sobrados de nome os gregos, non? Isto foi contra o ano 400 a.C., non? Nos xogos nemeos que se disputaban nunha cidade, Nemea, ao leste de Grecia, e que además é un combate moi famoso porque houve algúns escultores, sobre todo xa da época renacentista, despois neoclásica, que fixeron esculturas ao respecto, e hai unha escultura disto, por exemplo, nos museos vaticanos, non? E como dicía, pois estes combates duraban ata que se poñía o sol. E creo ese Damóxeno estiveron dándolle todo o día ata que chegou a noite, tiveron que ir ao desempate, que esta era tamén unha cousa moi curiosa que facía, non? Facíanse como estes concursos de lavazadas que se ven agora por YouTube, non sei se ustedes visto alguna vez. Sí.
son entre graciosos e desagradables, non? Entonces era golpe a golpe ata que un dos dous caía redondo, non? E o que pegaba ademais podía pedir que outro se puxese nunha posición en concreto para recibir a labazada, non? Empezou este Creugas, pediulle a Damóxeno que baixara as mans, que lle enseñara o rostro, e Creugas deulle unha puñada tremenda na cara, non? E Damóxeno aguantou. Así que lle pediu para o seu golpe a Creugas que levantase o brazo esquerdo para recibir o golpe. E según conta o mito, e aquí podes tapar as orellas porque é un pouco desagradable, Damóxeno abriu a palma da man e, como se fose un coitelo, golpeou a Creugas entre as coitelas, atravesouno e quitoulle as tripas. Anda. Que vos parece? Sí, un pouco desagradable sí que é. O caso é que, polo visto, daquela xa había xuíces e descalificaron. Xa. Non se podía pegar a man aberta. Outro foi vencedor moral póstumo. Non sei se lle serviría de moito, pero bueno, polo menos figura no palmarés dos xogos nemeos do ano 400. O Pancracio, Ti sabías a historia, Antonio? Non sabía a historia, pero seguramente como máis hai moitas porque evidentemente hai montón. Sí, hai un montón porque os Xogos Olímpicos na antigüedade pois eran un gran foco non só deportivo, sino cultural, non? E hai un montón de escritos antigos que se conservan que falan desa celebración dos Xogos Olímpicos ou de todas as modalidades de xogos que existían na antiga Grecia. Eran uns apaixoados do deporte e das celebracións e non só nos Xogos Olímpicos que coñecemos, senón en moitas outras citas, como falaba agora Martiño, pois era moi habitual as prácticas deportivas. Eu, de feito, este verán estive na palestra en Olimpia, onde empezou todo. Sí, estiveches ali, sí, verdad? Queremos foto diso, Queremos foto diso. Subiríamos lá, non ates no móvil, non? Pois non sei, déxame que mire, déxame que eu boto un vistazo. Pode ser que sí, A ver, contextualizamos a historia, como sempre, se falamos de loita en Galicia, temos que falar danos a seguinte combinación. Sí, home, hai que falar de dous núcleos moi importantes ou tres, que son Vigo, Vilalba e Vila de Cruces, evidentemente. Todos os días da semana metendo a cuña vilalbesa. En a actualidade, a mellor provincia. Exactamente, home, claro que sí. En a actualidade dun nome propio de Lidia Pérez, a loitadora pontevedresa, que foi medalla de bronce nos Xogos do Mediterráneo, tamén medalla de bronce no Gran Premio de España esta temporada, ademais de campeoa de España, e que ven de participar como única representante galega no último campeonato do mundo que se celebrou, pois nada, hai poucas datas, e que pecha unha temporada na que conseguía eses dous grandes éxitos con esas dúas medallas internacionais, igual con menos rendemento no Mundial do que ela mesma agardaba, pero que pensa xa no 2023, cando se empezan a poñer en xogo, Pedro, as plazas, evidentemente, para os Xogos de París 2024, que é un dos grandes obxectivos de Lidia Pérez. Hola, Lidia, que tal? Boas noites. Hola, boas noites. Dicía Toni que o mellor remataches o ano cun pequeno sabor amargo. Sí, a ver, a verdade é que esperaba que o Mundial fose mellor, pero bueno, non tivemos moita sorte no sorteo. Tocoume o primeiro combate contra a representante sueca, coa cal estuve entrenando todo o verán para preparar o campeonato do mundo, co cal eu sabía que iba a ser unha situación complicada debido a que nos coñecemos moito a unha a outra, e esta vez decantouse ao seu favor o combate e non puido ser, posto que ela perdeu a seguinte ronda deixándome fora da loita polas medallas, pero bueno, nesa seguiremos. Pero houve cousas positivas no ano, como dicía Toni, non? Sobre todo esas medallas en certámenes internacionais. Sí, a verdade é que a medalla nos Xogos do Mediterráneo foi un gran logro, porque ademais 4 anos antes nos Xogos do Mediterráneo que se celebraron en Tarragona disputei o bronce e perdino, co cal foi un gran logro, e logo conseguir acadar outra medalla no torneo internacional máis importante que temos en España, no Gran Premio de España, tamén me estivo moi ben, a verdade, así que estou moi contenta con... Falaba Toni xa dos Xogos Olímpicos, Toni sempre pensando xa na cita de París. E que o Mundial da próximo ano, Pedro, é o que reparta as primeiras prazas. Tamén está na túa cabeza xa eses Xogos Olímpicos de París? Falábamos antes con Hugo Novoa tamén deles. Estamos metendo unha presión aos nosos deportistas. Sí, a ver, a verdade é que eu creo que na cabeza de todo deportista os Xogos Olímpicos son algo que está marcado no calendario todos os anos, e queiras que non é o obxectivo como o... Ai, que perdemos a Lidia. Sí, non sei se cortou. Ose levamos un día de a comunicación complicado, Sí, pero
A ver, Lidia, cortouse, pero recuperamos. Dicías deses Xogos Olímpicos. Sí, decía que como para todo deportista é unha cita que está moi marcada no calendario e ao final, quedando só un ano, obviamente é o obxectivo clave. Este mundial, aínda que eu esperaba que fose mellor, só me dá forzas para continuar adestrando este ano moi duro e o ano que ven no mundial intentar meterme nesas primeiras prazas. Porque xa non queda moito, Lidia, e evidentemente sempre comentamos case sempre o mesmo, non? Para un deporte como é a loita, ter a visibilidade dun Xogos Olímpicos é un cambio totalmente diferente para o deporte aquí en Galicia e tamén para ti a nivel individual, non? Sí, a verdade é que o sono que penso que ten todo deportista desde pequeno, eu incluída, e a verdade é que estar nun sería todo un logro, o cal espero acadar. Se non é París, será Os Ángeles 2028 ou non sei, pero vamos a intentar con todas as nosas forzas estar aí. Porque necesito ademais a loita española, porque Lidia non pasa nos últimos anos polo seu mellor momento. Tivemos aquela eclosión coa medalla de Maiderunda, pero nestas últimas citas olímpicas está lle costando a loita española incluso poder ter representantes nuns Xogos Olímpicos. Sí, a ver, despois en Río tivemos a un representante masculino, a Taimur Afriev, na categoría de 86 kg, de 74 kg, anos despois cambiou de peso e subiu o seguinte, e nesta de Tokio quedámonos sin ningún representante, o cal foi un palo para a Federación Española. Eu espero que consigamos cambiar isto, xa clasificando eu ou outro deportista daqui galego ou a nivel nacional, pero isto ten que mellorar. Pedro, Lidia non vai estar, pero agora en outubro, o 17, creo que comeza, máis na súa cidade, para ela seguro que tamén é moi especial, vai acoller Galicia o Campeonato do Mundo Sub-23 este ano. Primeira das grandes citas que se van a organizar en Galicia de loita nas próximas temporadas, nos próximos anos, pero é un campeonato xa no que imos ver, Pedro, aquí en Galicia, moitos dos mellores loitadores e moitos dos que van a estar seguramente no podio dentro de 2 anos nos Xogos de París. E importante tamén, polo tanto, para Galicia, Lidia. Sí, a verdade é que eu non vou poder participar debido a que o campeonato é sub-23. Estarei colaborando como staff, obviamente, e poder estar cerca, que sempre está ben poder ter un campeonato do mundo na casa e poder velo de cerca. E eu creo que vai ser un gran logro tanto para a cidade como para Galicia. Xa falando outro día nunha recepción co alcalde de Pontevedra, xa lle dixen que espero que o próximo sea senior para que eu poda participar na miña cidade. E a ver se pode participar Toni. Ti sabías que Toni facía loita tamén? Sí. Algo me comentou por aí un paxariño. Pero non o chegaches a ver loitar, non? No, creo que non. Non haberá vídeos por aí, non? Algún hai, home, algún hai. Lidia, se ten alguén vídeos, estamos moi interesados. Moi interesados. Algún vídeo hai, home, do nivel. Non só loitei, que teño título de entrenador nacional, Aquí onde me vedes. Lidia, que este rapaz é unha caixa de sorpresas. E as que non sabedes aínda. Aínda podes adestrar a Lidia, non? Hai que ter máis nivel. Home, claro, hai que ter máis nivel que eu sou un principiante. Por certo, que o adestrador de Lidia despois decides que tiro para Vilalba, pero outro Vilalbés é bo amigo meu. É familia túa? Non é familia miña, pero con el si adestrei moitas veces. Si fixen loita moitas veces con el. Nada, todo queda na casa. Sabes como tira para Vilalba, Lidia? Xa vexo, xa. Pois nada, Lidia, un placer que estiveras hoxe con nos xogando Contraataque. Moitas grazas por estar con nos. Moita sorte para ese ano 2023. E saberás como en París vai estar Lidia Pérez no 2024. Grazas a vos. Moitas grazas. A ver, Martiño, sorpréndeme. Cal é a ambientación musical dose? Pois mira, hoxe imos acabar cunha canción que se chama Academy Fight Song, a canción da Academia de Loita. Pois está un pouco mellor fiado que outras veces, Pedro. Bueno, Martiño, hai que dicir que a loita hoxe en día non é como Pancracio, non é tan agresiva, No. Só se vai facer agarres Por fortuna, así é todo, pareceme un deporte técnicamente moi complexo. Bueno, ten as súas cousas. Cóstame pensar como se poden facer as cousas. Ten as súas cousas. Un día explicas. Sí, home, sí, non hai problema. A ver, cal é a canción para pechar? Sí, a canción é iso, Academy Fight Song de Mission of Burma, que é un grupo dos primeiros 80, un dos precursores do hardcore melódico, do emo,
ten un disco desta época que se chama Signals, Calls and Marches, do 81, como digo, que é a biblia do rock americano independente desa década, non? Soa ben. Grazas, Martiño. Ata a próxima semana. Veña, ata semana.